Estás escoitando o podcast Aquí hai tema. Para máis información, visita aquihaitema.wordpress.com. Ola a todos e benvidos de novo ao podcast de Aquí hai tema. Xa sei que estamos en verán e que se cadra o lóxico sería facer pois un programa sinxelo destos refrescantes, non? Como nas televisións que cambian as programacións e quitan os programas pois normais que botan durante todo o ano sobre política e tal para poñer programas nos que a xente pois cae na auga, basicamente, non? Estilo máis do estilo do humor amarillo. Ben, pero nós, pois se cadra, non sei por qué, pois somos algo diferentes. E hoxe temos pois o tema máis complicado dos que tratamos, por unha parte, que é o tema da enerxía. Pero para facelo todavía ou aínda máis complicado, pois resulta que o podcast gravámoslo con varios fallos durante a grabación e durante o uso dos micros. Concretamente, a min falloume moito. Así que o lóxico pois sería pensar por que non o volvedes a facer. Ben, como digo, o tema é complicado e xa con facelo unha vez chegounos. Eso por unha parte. E por outra, pois neste podcast o que sí que para facer este capítulo que pois sobre algo do que non somos expertos os que normalmente falamos aquí, tivemos a colaboración dun gran amigo noso, de Alberto Fraga, que é experto na materia. E ao pobre Fraga pois non lle íbamos a decir volve que quedou isto mal grabado. Así que para intentar poñerlle remedio a isto, o que imos facer, o que fixemos foi dividir en varios fragmentos máis asimilables esa conversación. Hoxe, no capítulo de hoxe, temos o primeiro fragmento. Antes de escoitalo, imos escoitar unha pequena introdución sobre o tema de enerxía que eu fixera antes de ter a conversación con todo o grupo. É moi breve. E despois xa pasamos á primeira parte da conversación con Fraga. Nesta primeira parte, o que é probablemente a máis densa porque trata sobre que hai na factura da luz, non? Que cada cousa que nos cobran na factura da luz. Por lo tanto, é interesante porque pon un pouco os alicerces e pon un pouco os conceptos na mesa do que se va despois a falar nos seguintes capítulos, que xa vos comento que van a ser, eu creo que moito máis entretidos as seguintes partes, porque teñen esa chicha que buscamos moitas veces aquí, esas curiosidades, esas anécdotas, pois que creo que gustan, non? Pero non desmerezo a esta primeira parte de hoxe, porque xa vos digo que para o que lle interese entender a factura de luz, a verdad que pode ser moi interesante. Así que nada, dádelle unha oportunidade e vémonos á volta. Hoxe imos falar do problema enerxético en España. E a priori, eu sei que este tema xa asusta e só a chapa, pero non escapes aínda porque o creas ou non é un tema que te interesa. E incluso, como diría o gran Pepe Domingo, si tienes unha empresa, isto te interesa. E se non a tes, pois tamén. E hai que ver como me gusta citar os clásicos. E por que che pode interesar? Ben, pois porque o problema enerxético está ligado ao problema que afecta a toda a humanidade, é dicir, o cambio climático, pero tamén a temas propios da nosa contorna. Simplemente mirando un pouco as novas destos días, pois mira, teño aquí algúns titulares. 28 de maio de 2020, Alcoa propón pechar a planta de aluminio en San Cibrao e despedir 534 traballadores, non? Que un pouco a nova xunto ao peche de Nissan, que está agora mesmo, cando se está gravando este podcast, máis en boca de todo o mundo.
E disto xa se leva anos avisando do tema da Alcoa, non? Por exemplo, temos unha noticia tamén bastante recente do 26 de febreiro de 2020. A anterior noticia era en Praza.gal, esta en ABC, que di que 1.000.000 de traballadores de Alcoa protestan polo estatuto electrointensivo do goberno. Carai, que ben traduzo as noticias o tempo que as leo. Ben, así que parece que o problema do posible peche da planta de aluminio de Alcoa está relacionado a un problema enerxético en España, non? Simplemente vendo os titulares. E a pouco que lemos aparecen termos aparentemente complicados como o estatuto electrointensivo e as axudas de interrompibilidade. Claro que esta situación na que parece que hai un problema enerxético que afecta a empresas da nosa contorna como Alcoa contrastan con outra gran cantidade de novas que recibimos tamén nesta época pre-confinamento e incluso durante o confinamento, como por exemplo o 20 de novembro de 2019 publicaba el periódico de la energía.com: España bate o récord de potencia instalada con máis de 106 gigavatios grazas á nova capacidade de renovables. Outra, o 12 de marzo de 2020. No país, as renovables xa superan en potencia instalada ao resto de fontes de enerxía na península. 30 de abril, eleconomista.es: Red Eléctrica de España informa dun novo récord de produción eléctrica solar en España. Teño aquí unha do 11 de decembro de 2020. España rexistra un récord de xeración instantánea de enerxía fotovoltaica. Os expertos aseguran que os paneles solares serán a fonte principal de enerxía nos próximos anos en España. E acompañan a nova cunha gran cantidade de fotos de hortos solares. Non sabemos quen son estos expertos, pero de súpeto temos a sensación de que algo non cadra. Se cada vez temos máis potencia instalada, como din todas estas novas, por que a rede eléctrica española non pode ofrecer bons prezos aos consumidores electrointensivos, como Alcoa? E agarda un momento, que pasa cos particulares? Ben, pois, se tamén miramos a prensa, pois, por exemplo, esta noticia do 22 de novembro de 2019, a factura da luz alcanza o seu récord histórico na primeira metade de 2019. Según os datos de Eurostat, o prezo da electricidade para os fogares españois rexistrou o seu máximo histórico na comparativa do primeiro semestre. Desde 2008 subiu un 70%. Así que definitivamente algo aquí non cadra. Bueno, pois aquí desde aquí hai tema, co ánimo de poñer luz no asunto. Neste capítulo únese a nosa Ágora Digital un gran colega e experto no mercado enerxético, Alberto Fraga. Con el e cos amigos do podcast, Juan, Rubén e Denis, conversaremos para sacar o mellor deste potente prato, cheo de sabor e calorías, como non podía ser doutro xeito. Iso sí, antes de comezar a degustalo, como se nota que estou grabando isto antes de comer, Dios mío, deixádeme que complete o entrante cunhas pinceladas sobre o concepto de enerxía. Ben, pois falemos do concepto de enerxía e imos empezar polo principio e continuaremos cara ao final, como lle dixo o coello a Alicia. Se recordades da escola, a enerxía estaba relacionada coa masa e o movimento. Así, un corpo que aumentase a súa velocidade aumentaría a súa enerxía cinética. Ademais, había outra enerxía, a enerxía potencial, que como o seu nome indica, mide as posibilidades que ten ese corpo de coller velocidade. Algo así como cando os periodistas deportivos nos venden a nova promesa do fútbol mundial. Eles din que tal xogador ten moito potencial e ti imaginas que ese tipo que está aí posando na clínica onde pasa o recoñecemento médico, posto no campo de xogo, é capaz de correr e meter máis goles que o resto. No clásico exemplo da escola, unha vagoneta parada na parte máis alta dunha montaña rusa non ten velocidade, pero ten unha enerxía potencial que coincide
en número coa enerxía cinética que se mediría na parte máis baixa da montaña rusa cando a vagoneta alcanzase ese punto, que é o de maior velocidade. Por tanto, nese mundo de montañas rusas e conservación da enerxía, que non é tan familiar da escola, en calquera momento a vagoneta posúe unha enerxía total que é un número formado pola suma de enerxía cinética e potencial e que sempre permanece constante. Agora ben, a vagoneta pode transferir toda ou parte desa enerxía a outra vagoneta, por exemplo, chocando con ela. Neste caso, a segunda vagoneta adquire movimento e, polo tanto, a enerxía podémola definir como a capacidade para realizar traballo. E isto é moi importante, porque entón, canto máis arriba estea a primeira vagoneta, máis enerxía potencial ten e máis traballo pode realizar sobre a segunda. Pero, aquí veñen as malas novas, resulta que nisto a transferencia de enerxía tamén ten algo que dicir a termodinámica. É que cando transferimos enerxía, e sobre todo cando pasamos dun tipo de enerxía a outro, a segunda lei da termodinámica, na que non me vou a parar e queda para outro chapa capítulo, márcanos unhas direccións preferentes máis probables nesa transferencia. E por culpa diso sempre hai unhas perdas de enerxía que deixamos de aproveitar. E por tanto, en vez de facer traballo, perdemos enerxía en forma de calor. Vale, pois postas as bases e reformulado o concepto de enerxía xa recordado para todos, falemos agora da enerxía eléctrica. No sistema enerxético dun país, a clave é producir enerxía eléctrica. A enerxía eléctrica é unha enerxía potencial e, por exemplo, pode transformarse en luz ou movimento sen apenas perdas. É a enerxía máis útil. Na enerxía eléctrica, a transferencia de enerxía prodúcese cando existe unha corrente de cargas eléctrica entre dous puntos a diferente potencial eléctrico. É dicir, temos un punto A, chamémoslle central eléctrica, no que estamos xerando unha gran cantidade de cargas eléctricas. E conectamos este punto a través dun material conductor de cargas, chamémoslle tendido eléctrico, a un punto B, que está a un potencial cero, chamémoslle toma de terra da túa casa. Debido á diferencia de potencial existente entre A e B, as cargas estarán viaxando dun punto a outro, mentres non haxa cortes no material conductor. E se, por exemplo, conectamos unha lámpada a ese material conductor, as cargas pasarán pola lámpada transformando a enerxía eléctrica en luz. O feito da sinxeleza no transporte das cargas a través dese tendido eléctrico e a gran velocidade a que se transmite a información fan tan interesante este tipo de enerxía. E por eso é o que lle interesa ao sistema enerxético dun país. Queres luz na túa casa? Preme o interruptor e case ao instante acenderás a lámpada. Ben, a ver, todo isto é unha simplificación da rede eléctrica, pero válenos para ter todos unha idea fundamental que ten que quedar desde xa na cachola. Cando acendes algo na túa casa, hai cargas que comezan a viaxar, normalmente desde unha lonxana central eléctrica, cara a túa casa. Non ten por que ser unha lonxana central eléctrica, pode ser unha placa fotovoltaica que teñas no tellado da túa casa. Pero digamos que no momento que ti pides, hai unha carga desde un sitio que se produce que comeza a viaxar. A información, por suposto, viaxa moito máis rápido que esa carga. Pero no momento que pides, dan. E un par de ideas máis para rematar. Nese punto de maior potencial, nese lugar onde se xeran as correntes eléctricas que inundarán o tendido eléctrico, existen unha gran cantidade de tecnoloxías para crear esas correntes. Estas tecnoloxías transforman outro tipo de enerxía en enerxía eléctrica, pagando, por suposto, o canon da termodinámica, é dicir, ese imposto revolucionario polo que sempre hai unhas perdas de enerxía. Ben, pois, normalmente soense falar de as tecnoloxías divídense en tres tipos, ¿no? Unha tecnoloxía tradicional que sole valerse da enerxía química que conteñen certos combustibles, como por exemplo o carbón nas centrais térmicas. Existen tecnoloxías que se coñecen como renovables, e a clave é que
o recurso de onde se saca a enerxía a priori é infinito no planeta Terra. Aquí podería ser pois unha enerxía química como a da biomasa, porque en teoría sempre podes, por cada árbore que usas como biomasa de combustible, pois poderías plantar outra. E finalmente existen as tecnoloxías verdes. Estas tecnoloxías garantizan que non emiten CO2 á atmósfera, que é o gas de efecto invernadeiro, o gas de efecto invernadeiro principal culpable do cambio climático, porque hai outros gases de efecto invernadeiro, que pois o que garantizan é que durante o funcionamento non se vai a emitir CO2. Digo durante o funcionamento porque, lóxicamente, aquí estamos pensando, por exemplo, nas tecnoloxía eólica ou solar fotovoltaica, que pois durante a construción dos paneis solares sí que se contamina, sí que se gasta enerxía, etcétera, etcétera, no? Sempre aí entra pois o tema dos balances, a ver cantos anos teñen que pasar para realmente compensar enerxéticamente a enerxía que ti tiveches que introducir para crear un panel solar, etcétera, etcétera, no? Pero bueno, a tecnoloxía está moi evolucionada e este tipo de enerxías verdes son xa unha realidade. E ademais, pois teñen o adxetivo verde refírese pois precisamente a iso, a que non están emitindo CO2. E nada máis, eu creo que con esta introdución pois xa estamos todos nun bo punto de partida para escoitar ao noso experto nesta agradable conversa que vamos a manter con el, na que esperamos aprender, porque el en realidade sabe moito do mercado enerxético e imos aprender moito, así que non o perdades. Imos alá. Hola chicos, que tal? Como estamos? Hola Miguel. Hola. Moi boa tarde a todos. Hola, boas tardes. Hoxe temos connosco a Alberto Fraga, que é o responsable de valorización de residuos electricidade en Cementos Cosmos, pertencente á multinacional brasileira Votorantim Cimentos, e ademais gran amigo noso e un amigo máis do podcast. Que tal, Fraga? Ben, moi ben, moitas gracias, Miguel. Encantado de estar aquí. Moi ben, pois se queres contarnos un pouco, porque, bueno, a verdad que nós cando falamos de facer este tema asustábanos un pouco, pero ben, sabemos que ti traballaches nisto da electricidade, con todo o que está pasando últimamente no tema da enerxía, pois parecíanos moi interesante. Moi interesante iso, bo resumo. Sí, ten unha conversa sobre isto. Así para como poñer as cousas un pouco, poñer os cimentos da Cosmos. Miguel, perdona que che interrompa. Bueno, tomo o relevo de Miguel. Volvemos perderche o audio. Perdeuse o audio teu, sí. Pero para non aburrir a audiencia, a verdade é que estivemos pensando en que tema falar esta semana despois dos temas anteriores que tan interesantes que estábamos tendo. A verdade é que un tema de referencia como é o da Alcoa, empezouse a falar de nacionalizacións, empezouse a falar de que o goberno, de que si o PP, de que si a Xunta, de que si os grupos políticos, e decíamos nos, mira, hai un rapaz que hai nun grupo de WhatsApp que temos que sempre está falando de enerxía, de prezos da eléctricas, de precios de subastas. E dixemos, xa que os catro non temos nin puñetera idea, pero temos unhas ganas enormes de falar deste tema, imos falar un experto e ímolo machacar a preguntas para que nos poña o día de calquer cousa. Así que, Fraga, non sei o que ten pensado Miguel, aparte de arranxar o micro, pero non sabría moi ben por onde empezar isto. Se empezar a falar dunha maneira global, dun problema global, ou se, o mellor poderíamos empezar a falar dun problema personificado en Alcoa. Eu creo que igual hai que facer unha pequena introducción do mundo enerxético por onde o noso invitado queira entrar e considere que é o máis apropiado para xente como a min, que somos usuarios nivel básico e que claro, temos moi que problemas hai, que cousas hai, sí. Perfecto. Eu creo que, vamos, vou intentar explicar
digamos, todos os componentes que hai na factura eléctrica, que son múltiples con diversos orixes, e que moitas veces, pois, a maioría das persoas asociamos, digamos, directamente a unha única causa, a unha única empresa, cando na realidade estamos falando de múltiples conceptos con orixes moi diversos, non? Entón, dentro do que é o custo eléctrico que pagamos tanto a industria como nas nosas casas, temos que diferenciar varias partes. Hai unha parte que é o mercado, o que é a enerxía como tal, a enerxía, o megavatio hora producido polos xeradores, que se vende, digamos, nun mercado que ten unhas normas, vale? Despois, teríamos tamén o que é un custo regulado denominado ATR, acceso de terceiros á rede, que é o que os consumidores pagamos ás empresas de distribución, ás empresas propietarias das liñas eléctricas. Eses custos de ATR teñen unha parte que é proporcional á potencia que temos contratada e que é fixa ao longo de todo o ano, e outra parte que é variable en función do período do día ou do ano no que nos estemos consumindo, ten uns custos maiores ou menores. Eses custos de ATR están definidos no BOE. Proporcionais e variables, ambos? Hai unha parte que é fixa, a de potencia, e hai outra parte que é variable en función do que ti consumes. Isto da ATR é cando ti contratas X kilovatios para a tua casa, que tes como unhas horquillas, non? De 0 a 5, de 5 a 10 ou algo así. Non sei exactamente cales son os... Sí, exactamente. E despois, nas nosas casas, ou os pequenos consumidores, pois teñen tarifas de 2 ou de 3 períodos, e, por exemplo, a gran industria ten tarifas de 6 períodos, que varían incluso o tipo de períodos ao longo dos diferentes meses do ano. As empresas distribuidoras, que son as propietarias das liñas, digamos, son un pouco as históricas en cada territorio. Por exemplo, en Galicia, a maior parte da rede de distribución eléctrica é propiedade de Unión Fenosa Distribución. E hai na zona norte de Lugo, que é Barras Eléctricas Gallegas, que hoxe pertence ao Grupo Viesgo. Por exemplo, en toda Andalucía, Canarias, a rede de distribución é de Endesa. Veño de traballar hoxe con Endesa. En a zona de Extremadura, Madrid, por exemplo, é unha zona tradicionalmente Iberdrola. Ole! Entón, temos, en realidade, o custo que nos imos pagar por ese ATR dá igual que empresa sexa a propietaria das liñas. Está marcado polo BOE, por un real decreto. Agora ben, estas empresas de distribución teñen un negocio moi interesante porque teñen ingresos fixos moi estables. Entón, digamos que teñen digamos, unha previsión do que van ingresar. Non hai, obviamente, tamén teñen uns custos de mantemento importantes desas liñas e tamén teñen que, digamos, a súa actuación está moi regulada pola lei. O sea, hai unha serie de actuacións, por exemplo, cando un dá de alta unha liña, dá de alta un punto de consumo, hai uns custos que se lle cobran ao novo solicitante, pero non son os que a distribuidora lle dá a gana de cobrar, son os que marca a regulación do Estado nese momento. Entón, digamos, non é tampouco, é fantástico, cobran o que lles dá a gana, non. Os seus ingresos son estables, pero son regulados, son os que son. Vale.
Pasa que, claro, entramos agora, é que, claro, este tema da enerxía, por exemplo, bueno, levamos varios días falando por WhatsApp a preparar un pouquiño ben o tema, e o que pasa é que é un tema que toca todo canto ámbito existe, é dicir, está ligado con moitísimas outras disciplinas. Agora falabas, por exemplo, que a través do BOE que se regula certa parte do custo eléctrico que nos pagamos, estamos entrando nun terreno, digamos, farragoso como é o da política. No, pero obviamente a electricidade está íntimamente ligada coa política, porque a política enerxética do país non a marcan as empresas, senón marca o goberno, e marca o goberno a través do boletín oficial do Estado. Claro. Está todo regulado, aparentemente, incluso polo Estado. Digamos, por completar, o que os consumidores pagamos con ese ATR, hai unha parte que vai destinada a pagar as empresas propietarias das liñas de distribución. Pero tamén hai unha parte importante, por exemplo, que vai destinada a pagar as tarifas ás enerxías renovables construídas no pasado. Vale, entón, por exemplo... Perdón un segundillo, porque cando dis que é destinado a pagar aos propietarios da rede de distribución, eu como absoluto ignorante no tema, estamos a falar, o sea, quero dicir, que papel pinta nesto a rede eléctrica? Vale, ese é outro, a empresa, a Rede Eléctrica Española, é outra parte do conxunto de custos de actores existentes digamos, no custo eléctrico total, vale? Entón, Rede Eléctrica é unha empresa que ten participación estatal, pero tamén privada, que é, digamos, o coñecido como operador do sistema eléctrico en España. Vale. De que se encarga o operador do sistema eléctrico en España? Básicamente de organizar a produción de enerxía e o consumo de tal forma que non existan apagóns. Ese é basicamente o cometido principal que Rede Eléctrica ten. Vale. Entón, Rede Eléctrica é propietaria das grandes liñas de distribución. Disculpade, non se chaman nen sequera de distribución, son de transporte, é dicir, as de moi alto voltaxe. Vale. Pero, a partir de determinado voltaxe, hacia abaixo, quero recordar, por debaixo dos 200.000 voltios, as redes de distribución xa non son propiedade de Rede Eléctrica, son propiedade das empresas distribuidoras. Estamos falando Unión Fenosa Distribución, Iberdrola Distribución, Endesa Distribución, Barras Eléctricas de Galicia. En realidade, en particular, pode coller o BOE e decidir, eu vou montar a liña de distribución daqui para as aldeas dos 50 km á redonda. E cobro o que marca o BOE, obviamente. Eso non se fai, hai moi poucas, digamos, iniciativas, situacións desas, porque aquí hai unhas economías de escala moi importantes. Entón, non ten, o sea, os custos de manter unha rede de distribución moi pequena dificilmente vense soportados polo que a compensación que se recibe dos ingresos regulados. Ola, recordades cando vos dixen que no podcast houve varios problemas grabando? Ben, aquí temos un pequeno corte. Imos a continuar escoitando a Fraga falando sobre cousas das que se ocupa Rede Eléctrica Española, e concretamente está falando pois de que resolve problemas técnicos tamén, así que aquí vos vai, colledea. A habilidade do suministro para iso moitas veces, pois imaginemos, non é posible que a enerxía, digamos, en Galicia sea sustentada pola xeración na central térmica de los barrios cerca de Tarifa. De Algeciras. Entón, hai, digamos, unha serie de restriccións técnicas que deben ser resoltas. Eso encárgase Rede Eléctrica, vale? E despois outros servicios de balance que son precisamente o axustar a curva
da demanda real coa xeración real. Que quere dicir iso? Imaginade, a previsión era de consumir 20, pero, estou vendo aquí no sistema de que vanse consumir 22, non? E necesitamos 2 megavatios máis. Que fai Red Eléctrica? Red Eléctrica convoca un mercado para a xeración dicindo, necesito 2 megavatios máis a próxima hora. Entón, as empresas xeradoras ofertan e din, pois a central de Belesar aí de Unión Fenosa di, teño auga, sí, pois oferto estes 2 megavatios a tantos euros o megavatio. Resulta que a unha central de carbón de Iberdrola en Asturias, pois di, pois eu tamén podo dar estes 2 megavatios oferta. Hai competencia entre os xeradores e Red Eléctrica selecciona as ofertas máis económicas. Por subasta, directamente, non? Hai unha subasta, vale? Eso está ocurrindo continuamente, todo o día, a todas horas, vale? Hai, prodúcense eses servicios de axuste, de balance, que permiten que a xeración eléctrica cubra as necesidades da demanda. Vale? Red Eléctrica, que o que fai? O custo de facer de todo ese servicio é dividido entre os consumidores. Vale? Entón, unha parte do que nós pagamos na factura da electricidade son eses servicios de balance. Son os custos do operador do sistema. Vale. Entón, son como dos conceptos. Terías un custo máis ou menos fixo, que sería o que xa tes previsto, e logo outro custo a maiores independiente por estes imprevistos de axuste. Estes imprevistos, salvo hai a veces concorren circunstancias excepcionais e danse picos, digamos, de custo realmente moi alto, pero máis ou menos teñen un custo bastante constante. Vale? Por exemplo, cando hai moita enerxía renovable, o custo de xestionar o sistema é máis caro, porque a predictibilidade da xeración eléctrica con renovable é moito máis baixa que con enerxía térmica estable ou enerxía nuclear. Vale? Entón, temos aí outro custo que é o custo do operador do sistema. Que máis temos? Temos un imposto eléctrico. Imposto eléctrico que pagan todos os consumidores e que, por exemplo, determinadas industrias teñen unha exención do 85% dese imposto, pois xa dende fai polo menos uns 6 ou 7 anos. Vale? Onde veñen os ingresos de Red Eléctrica? Pero de que tipo de empresa é? Calquera pode solicitar ou son empresas dun sector moi determinado cuns consumos moi determinados? Son empresas, eso é determinado polo CENAE, polo Código de Actividade Económica que ten a empresa, vale? Eso, ademais, discútese ben marcado por directivas da Unión Europea. Non todos os, hai unha regulación específica. Por exemplo, a maioría dos consumidores, os grandes consumidores, están acollidos a esa exención. Vale. Que Alcoa entendo que será un deles, non? Sí, por exemplo, Alcoa é un deles. Alcoa ten esa exención. De todas formas, despois cuantifícovos que o que supón cada unha destas partes para que tamén vexades realmente onde está, que é o que é realmente relevante e que é o que é, pois, accesorio. Vale? Hai outro exemplo así de industria que consuma moita electricidade como o caso de Alcoa? Algún sector? Mira, os sectores electrointensivos principais é o aceiro, o aluminio é o maior, a produción de aluminio primario ten un consumo eléctrico brutal porque o proceso de fabricación do aluminio faise mediante electrolisis. Hola. Boa tarde. Hola, Miguel, que tal? Boas, Miguel. Xa está todo falado, xa está. Sí. Estamos... Bueno, gracias, Alberto. Gracias, Alberto.
Vale. Estábamos preguntando sectores... Tipos de sectores de gran consumo eléctrico en... Mira, xa teño patrocinadores, bicho. Xa estou vendo, Kaspersky que patrocina este podcast. Outros grandes consumidores son, por exemplo, eso, metalúrxico, gases industriais, o cemento, a siderurxia, algunha química, o papel. Dixemos fundicións. Sí, fundición tamén. Vai en metalurxia, non? Sí, metalurxia, fundición. É o único sector así que... Bueno, claro, Pulp and Paper, sí, ese tamén lle dá bastante. Sí, o papel consume bastante, sí. O papel dá. O sea, que sería básicamente producción primaria. Sí. A grandes rasgos. Sí. Muy básico, ¿no? Todo muy acero, aluminio, papel. Porque para activar un forno necesítase electricidade. Depende do tipo do forno, da tecnoloxía, pero refírome os fornos hainos de un forno de arco eléctrico, pois terá un consumo moi importante de electricidade directamente. Un forno rotativo, pois terá o consumo do motor para rodar o forno. Vale. Sí. O forno rotativo é como do telepizza, que metes as pizzas por un lado aí se movendo a pizza ao outro. Forno rotativo, basicamente un cilindro lixeiramente inclinado que vai xirando e a medida que vai xirando debido a esa pequena inclinación o material que hai dentro vai avanzando. Bueno, pues igual que os máis ou menos, pizza, sí. Máis ou menos. Metes a pizza por un lado, ten unha rejilla que se vai movendo e arriba ten as resistencias. Entón a pizza vai pasando e sale por outro lado aos 15 minutos feita. Mi madre. Moi ben. É un pouco diferente. Por el pueblo, eu falo por el pueblo. Toma nota, red eléctrica. Exacto. Bon, o último concepto que estábamos falando era de tema de imposto eléctrico. E despois tamén hai pequenos, digamos, pequenos custos, como pode ser, por exemplo, o igual que a rede eléctrica é encargada de digamos, de xestionar todo o sistema, pois hai unha empresa que se encarga de xestionar o mercado, que é o MIE. Vale? Entón, o MIE, pois, digamos, pois, de todos os megavatios hora xestionados, pois hai un fee definido tamén polo BOE, que é o que eles, digamos, son os seus ingresos. E que diferencia hai entre isto e o operador? O operador do sistema encárgase de axustar as curvas de demanda e de xeración. É o responsable, digamos, de que físicamente o sistema non colapse. E, ademais, ten que xestionar os intercambios internacionais, as interconexións con Francia e con Marrocos, no noso caso, Portugal, e é propietario das liñas de moi alta tensión. O operador do mercado ibérico de electricidade é máis unha casa de compensación na cal, digamos, os xeradores fan as súas ofertas que son casadas coa produción prevista, coas previsións de consumo que as comercializadoras introducen aí. Vale. Entón, ten un papel menos técnico, máis económico. Vale? Pero encárgase de que todos os días ás 12 da mañá digamos, organízase a subasta hora a hora do prezo da enerxía do día seguinte. Entón, por exemplo, vos se agora entrades en omie.es, pois aí está publicado xa o precio hora a hora para a electricidade mañán en Portugal e en España. Vale. Entón, por intentar cuantificar todos os conceptos que falamos antes. Vale. Sí, por favor. Prezo de... a parte que o mercado, a electricidade como ben que se produce e se vende.
Os precios, bueno, poden oscilar bastante, pero estamos falando máis ou menos algo entre 40 e 50 euros o megavatio hora. Vale. Os custos de operador do sistema que recolecta a red eléctrica, vale? Estamos máis ou menos falando entre 5 e 7 euros megavatio hora. Mira, unha pregunta, Fraga. Isto que nos estás dicindo é o que aparece na factura da luz? É dicir, as cousas que aparecen. Sí, exacto. Os conceptos, vale. Despois, o ATR. O ATR varía moitísimo en función do nivel de tensión ao que un está conectado. Vale. Canto máis alto é o nivel de tensión o que un ten a súa conexión, menos rede de distribución hai detrás. Polo tanto, ten un custo, un prezo menor. Agora ben, o que supón ter unha conexión a 133.000 voltios é ter unha subestación para baixar ese voltaxe a un nivel no cal podemoslo consumir. Esa subestación ten un custo moi importante. Entón, realmente, só se conectan a tensións moi elevadas á industria. Vale. Entón, cando vamos ás nosas casas, nos temos a nosa tensión moito xa, digamos, reducida, moito máis baixa, pero ten detrás unha rede de distribución moi importante. Vale. Entón, os custos do ATR tamén teñen, como vos dixen antes, unha parte fixa de potencia contratada e unha parte variable. Entón, o uso que nós fagamos desa electricidade ten tamén un peso moi importante. Se eu pido moita potencia e só a consumo 2 ou 3 días ao ano, vou ter un precio no fin de 1.000 euros megavatio hora. Mentres que se eu teño a potencia que eu solicito, resulta que teño un consumo moi elevado, estou diluindo esa parte fixa moito máis. Vale? Entón, aí, o perfil de consumo de cada consumidor é determinante tamén. Para que vos fagades unha idea, nós na nosa casa, máis ou menos, pagamos de custo aproximado por megavatio hora, pois do orden duns 150, 200 euros megavatio hora en total. Deso, o que o ATR son como uns 100, 120, 150 euros. O sea, chega o ATR, o que é o custo regulado de distribución, para un consumidor particular é prácticamente entre o 50 e o 70% do seu custo. Vale? Para un consumidor industrial, como está conectado a un nivel de tensión moito máis elevado, pois estamos falando igual de 10, 15, 20 euros megavatio hora, no caso de gran industria. No caso de industria pequena, pode ser unha canteira, un almacén, a maioría digamos, dos consumidores non particulares, pois o ATR tamén ten un peso realmente moi importante. Estamos falando igual tamén do 50, do 60% do custo total. Vale? Por exemplo, unha empresa, que falades antes que está hoxe moi en día, Alcoa. Alcoa de ATR probablemente ten a tarifa máis económica posible, porque está conectado no nivel de tensión máis alto. Ten tarifa denominada 6.4, que igual ten un custo pois só de 6, 7 euros megavatio hora por ese concepto. Cando outras industrias teñen aí 15 ou 20 e os consumidores nas nosas casas temos 150. E por que ten moito menos Alcoa? Consume máis, pois máis barato, ou que? Non, porque a tarifa 6.4, que é para consumo, para conexións por riba dos 133.000 voltios, é moito máis barata. Pero tamén, para poder conectarte a 133.000 voltios, tens que ter unha subestación moito máis cara,
que unha para conectarte a 20.000. Sería máis barato porque non require transformadores intermediarios, é dicir, que a enerxía eléctrica vai directamente do... Prácticamente vai das redes de transporte de rede eléctrica, ten que sufrir unha transformación moi pequena para chegar ata a entrada da fábrica. Mentres que para chegar á entrada das nosas casas, para baixar ese nivel de tensión, hai un traballo de reducción de voltaxe moito maior. Pero ese traballo de reducción de voltaxe ata chegar aos 220 que temos na casa... Faino a empresa distribuidora. Pero, claro, a nivel... A ver se me explico. A nivel físico, a nivel técnico, como se fai? Quero dicir, leva un custo... Claro, ten un custo importante, ten inversións moi potentes en subestacións. Non é que chega por un lado, meteslle unha bobina e sale xa... Hai custos aí, non? Quer dizer, hai ten que haber... Sí, hai custos, principalmente inversións importantes en subestacións para baixar o nivel de tensión requerido polos consumidores. Agora ben, hai unha particularidade que vos comento, o nivel de tensión da rede ben marcado por circunstancias históricas. O dos 220? Non, os 220, senón por exemplo, en Andalucía, a rede de distribución de Endesa definiuse naquel momento a 66.000 voltios. Polo tanto, a tarifa a cal se pode conectar a industria é 6.2. Por exemplo, a rede de distribución que ten Unión Fenosa en Galicia é a 133.000 voltios. Polo tanto, a industria nesa zona pódese conectar a tarifa 6.3, que é máis económica que a 6.2. É máis atractivo Galicia nese sentido para a industria electrointensiva, non? Alcoa non podería funcionar en Andalucía. Sí, ti podes funcionar, pero se a rede de distribución que tes na túa zona é de 66.000 voltios, pois tes que pagar a tarifa 6.2, que pode ser pois un 15 ou un 20% máis cara que a tarifa 6.3, por exemplo. Vou vos poñer aquí un comentario que é un pouco tamén curioso, é a tarifa 6.1, que é a última que hai, digamos, para a industria de 6 períodos, vai dende os 1000 kilovoltios ata os 36.000. É un rango moi amplo, vale? Entón, fai uns anos, o PNV conseguiu que o goberno definise o chamado tarifa vasca, que foi dividir a tarifa 6.1 en dúas tarifas, unha 6.1A e 6.1B. Pasando a ter o límite nos 30.000 voltios. Cal delas? A tarifa 6.1B iba de 30.000 a 36.000 voltios. E o seu prezo era máis barato que a tarifa 6.1, é moito máis parecida a unha tarifa 6.2. Por que isto é a tarifa vasca? Porque que casualidade que a única rede de distribución que hai por riba dos 30.000 voltios e por debaixo dos 36.000 en España é a que hai no País Vasco. É dicir, o que... Cortouse Miguel. No, Miguel. Ai. Isto foron os... Cara de decepción. Seguro que dixeches algo moi interesante, pero... Seguro que os grupos de... Como se chama? De protesta vascos que cortaron a emisión, porque Miguel iba a meter a man na ferida, sei non eu, en plan... Ostras. Ou sexa que un sitio tan industrial como o País Vasco tiña 6.1.
No, pero tamén ten tamén 6.3 e 6.4 seguro, pero... Vale, pensei que era unha por comunidade. No, eso depende do voltaxe no cal, no seu momento, as empresas de distribución pois decidiron facer a súa rede. Que eso sería unha decisión máis ou menos arbitraria en base arbitraria e técnica, pois cando se decidiu facela. Un fulano dixo, pois agora vamos decidir facer a rede a 60.000. Por que? Pois porque os materiais son non sei que, o sea, 10 anos despois, a seguinte rede que fixeron, pois fixeron a 160. Ok. Escoitaseme mal, non? Ahora non está mal, Bueno, volvendo ao tema este de Alcoa, que creo vale, que... espera, no, perdona. De que é o podcast aquí, a ver? No, pero creo que perdón, creo que tamén é moi interesante digamos, explicar como se forman os precios que hai no mercado horario que un pode ver en un MIE. Pois adiante. Por favor. Pero, antes, volvendo atrás, porque repasáramos a parte de precio que era do mercado, a dos operadores, a do ATR, e non sei se nos faltaba algo máis. Sí, tamén despois, no final, a figura que acaba por, digamos, recoller o diñeiro dos consumidores e distribuílo nos diferentes destinatarios é o comercializador. Vale? O comercializador, xeralmente, é o que recibe todas as queixas, pero é o que gaña menos en todo isto. Porque el move moito diñeiro, pero ao final a maioría dese diñeiro ten que pagarlle a outros. Digamos, é a empresa que dá a cara diante do consumidor, que basicamente o que nos manda a factura, vamos. Exactamente, pero despois el, os diferentes conceptos, vai nos pagando cada un. Por exemplo, porque vos fagades unha idea, falando de un custo total eléctrico, pois nun consumidor nas casas de 150 euros ou 200 euros megavatio hora, pois igual o comercializador deso está gañando el pois 2, 3, 4 euros. A maior parte é para pagar o ATR, para pagar o mercado, para pagar os custos do operador do sistema. Pero, mira unha pregunta, os que producen a electricidade aquí neste país non son os mesmos que logo a comercializan? Ben, pois paramos aquí con esta interesantísima pregunta e os que queirades saber a resposta, pois non vos queda outra que escoitar o seguinte capítulo. Así que nada, vémonos ali. Ata a próxima. Grazas por escoitar o podcast Aquí hai tema. Se te apetece, podes deixar un comentario en aquihaitema.wordpress.com. Ata logo.